A casa do Trillo, supoñemos que Carmen estará a piques de meterse xa entre os fogóns para preparar cousas ben ricas, non? Si, Carmen, hola de novo. Hola de novo, pois xa estamos aquí na cociña de Casa do Trillo. Imos facer ese primeiro prato do que lles falamos. O prato este primeiro é follado de millo con tallada. Rosa, que tal? Xa estamos aquí de novo. Bueno, pues estupendo. Contanos os ingredientes que precisamos para facer este primeiro prato. Necesitamos fariña de millo, fariña de trigo, a partes iguales, un pouco de agua e levadura de panadeiro. Misturamos todo, moi fácil de facer, hai que deixar a levedar. E a tallada, non? Fundamental, tallada de porco celta. Porco celta que vamos a utilizar. Porco celta que estamos promocionando aquí na Costa da Morza, ademais. Sí. Bueno, pues isto é tan fácil como mezclar as fariñas. Mezclamos as dúas fariñas. A súa levadura, engadir a agua e amasar hasta que consigamos a textura que necesitamos para facer o follado. Fundamental a levadura de panadeiro para este caso, sí. Nós utilizámoslo así porque para este tipo de masa é mellor. Xa temos a masa feita. Perfecto. Que imos facer primeiro? Imos poñer a tallada no lume primeiro antes de facer a masa, non? Tendemos o lume. Moi ben. E poñemos as talladas. Xa ten un poquinho de aceite aquí. Claro, aceite de oliva. Vamos poñer as talladiñas aquí. Perfecto. Mira, que nos comentabas antes que o porco celta forma parte dese movimento que estáis defendendo tanto aquí na zona, que é o movimento do slow food, non? Sí, o movimento slow food nació en Italia, defendido por un periodista moi amante da gastronomía local e que viu como a fast food invadía determinados lugares históricos de Italia. Entonces él dixo, bueno, pues a isto hai que facer frente e imos crear o slow food. Utilizaron as palabras inglesas porque tamén están acuñadas as de fast food en inglés. Para facerlle aí a competencia. Sí. Entonces eles empezaron defendendo produtos de ali de Italia. De feito, organízase en Turín cada 2 anos un encontro sobre el Salone del Gusto, no que se ven produtos de alta calidad alimenticios. O movimento slow food defende os produtos limpios, sustos. É un movimento que vai máis alá de comer. É unha forma de facer, unha forma de cociñar, de utilizar os ingredientes. É unha filosofía. Ti cando elises os produtos que comes tamén estás facendo digamos política ou digo no sentido de que estamos defendendo a mellor. Si elegimos o porco celta, estamos defendendo os produtores do porco celta, estamos defendendo un produto que se cría no monte sano, estamos defendendo unha comida de alta calidad. Aquí en Galicia que produtos temos que forman parte da Arca do Gusto? Forman parte o porco celta, a centola de lira pola arte con que se captura, e o millo corvo, que está defendido por unha asociación de bueo. O sea que temos un pouco de todo, non? Si, temos marisco, pero temos que ter carne. Necesitamos máis produtos, o sea que se hai ointes que vexan que hai algún produto interesante que merezca pena recuperar e defender, hai que poñerse a facelo. Perfecto. Que estamos botando aí esa masa, ves que está blandiña e permítenos estender mellor na sartén. É unha pena que na televisión non se perciban os olores. Porque ten un cheiro riquísimo. Debe ser atallado por porco celta. É atallada. Dalle un cheiro impresionante. Pois isto tamén é unha forma de recuperar a nosa memoria histórica gastronómica, non? Sois defensores totalmente aquí na Casa do Trillo. Si, da nosa gastronomía tradicional. Home, na tele, eu non podo competir con eses grandes gastrónomos que saben na tele, pero en sabiduría popular sí que algo podemos competir. Ese é un prato fácil de elaborar, verdad? Moi faciliño, moi faciliño. Os ingredientes aparte están ao alcance de todo o mundo, pois se frente a momento. Eu defendo que os nosos ointes utilicen o porco celta, que é un produto que merece a pena saborear, e además estamos defendendo algo que é gallego, que era o porco de fai moitísimos anos. Aparte, agora xa é máis fácil atopar no mercado porco celta. Antes, pois, un pouco tiñas que os criadores, pero agora xa é máis habitual atopar nas carnicerías. Aquí na Costa temos a sorte de que en Corcubión hai unha carnicería que é Antelo,
que o ten todos os días do ano. Non estamos facendo publicidade, non telo para nada. Bueno, pero Se o ten todos os días do ano, pois oye. no, pero que, bueno, a veces tamén merece a pena defender Non, home, claro. a quen está luchando por sacar produtos de calidad adiante. Isto agora que llevamos a dar a volta como se fuera unha tortilla. Eu penso que non hemos, se temos problema, utilizamos. Bueno, vamos a deixar un poquinho. Isto é unha ración para unha familia, casi. Ainda, ímolo deixar un chisquiño máis. Vale, perfecto, para que vaya tostando ben. Vou coller un platito. Para despois emplatarlo aí bonito. Sí. Isto hipercalórico. Sí, un poquinho de colesterol. Pero bueno, disto non ten tanto colesterol como outro porco. Pois entonces non hai problema se non ten colesterol. Dinos a nós. Mirade que poquita. Sí, poño aí mirando aí para ben, enseño ben a cámara, que se vexa. Xa vexo aquí a Josito, noso compañero que está relamendo, me parece a mí. Isto vai estar divino de la muerte. Ahora deixamos que se faga polo outro lado. Collo mesmo aspecto polos dous lados, non? Volta e volta. Ahora casi non precisa moito aceite para a parte de abaixo. No. Además esta sartén tamén é importante ter unha boa sartén antiadherente. Sí. Para que dé calor por todo. Perfecto. Pois este follado ten unha pinta impresionante, a verdad, Sí. Un cheiro. Está. E además eso, temos a sorte de que ímos a disfrutar da gastronomía das nosas abuelas, recordar bellos sabores que ahora non están ao alcance noso en ninguna parte. Non hai, nos restaurantes non hai estas comidas. Vos participades tamén no programa de outono gastronómico? Ahora tamén facedes cenas ahora os fines de semana. Sí, facemos, tamén temos o Porco Celta, temos os nosos pescados da zona, as nosas verduras, a calabaza. É unha sorte que estades nunha zona que tanto ofrecedes produto de mar como de terra. Mar e de terra. E además, o outono gastronómico ten moito éxito no turismo rural, os establecimentos de turismo rural agradecemos moitísimo a Xunta que aposte por este tipo de forma de promocionar o turismo rural. E sobre todo nunha época que está un pouco desestacionalizada. Sí, é unha forma de desestacionalizar, pero tamén é unha forma de contribuir a que nos utilicemos os produtos da zona. E produtos de época tamén. Estamos facendo patria co turismo rural, porque a Xunta de Galicia promociona que utilicemos os produtos de temporada, os produtos que temos ao noso alcance, os viños gallegos, os nosos queixos. Moi ben. Bueno, isto prácticamente xa está, xa imos emplatar, non? Sí, xa imos emplatar. Perfecto. Imos poñer aquí. Pois imos poñer aí na súa fonte. Perfectamente. Pois aspecto dourado. Sí, vou poñer. Estupendo. Pois aquí temos este primeiro prato que nos ofrecen aquí desde Casa do Trillo, un follado de millo con tallado de porco celta. Imprescindible comentar o do porco celta. Pois nada, señores, a disfrutar deste primeiro prato. Se nos comían, nos imos meter o dentro, se non imos meter igual.